Atención, fixádevos que outra nos intentan colar. Dinos a Consellería, como vedes aquí abaixo, que se duplicou en 15 anos o número de profesorado especialista en atención á diversidade. Imos cos datos publicados neste caso que vedes aquí en decembro de 2024 pola propia Consellería de Educación. Curso 2020-21. Porcentaxe de alumnado estranxeiro 3,67%, subindo en só 4 anos ao 7,5%. Polo tanto, o dato é que a porcentaxe de alumnado estranxeiro na nosa comunidade aumentou en 4 anos, só en 4 anos, máis do dobre. E este dato só é de alumnado estranxeiro. Falta todo o alumnado con necesidades educativas especiais, do que tamén hai datos. Ano 2011, porcentaxe do 11,2%, subindo no ano 2024 ata o 17,5%. Aquí o dato é que en 12 anos a porcentaxe de alumnado con necesidades educativas especiais na nosa comunidade aumentou máis de 6 puntos. Resumindo, en 4 anos a porcentaxe de alumnado estranxeiro duplicouse. A porcentaxe de alumnado con necesidades educativas especiais na nosa comunidade aumentou máis de 6 puntos. E temos que ver como nos intentades vender que hai máis do dobre de profesorado. En serio, salta á vista que non é suficiente. Grazas por confirmar, unha vez máis, que o ensino público necesita máis profesorado.